Vou ler, en primeiro lugar, uns anacos deste libro que amoso, titulado O clamor da rebeldía, Rosalía de Castro, ensaio e feminismo, mas que ten o subtítulo que realmente resume a tese principal deste volume, que reza O nacemento do ensaio na literatura galega contemporánea, simultáneo ao nacemento da conciencia de xénero, análise e interpretación de textos rosalianos. De modo e maneira que o que quixen foi demostrar como a escritora fundacional da literatura galega contemporánea, Rosalía de Castro, é protagonista tamén dunha dupla inauguración, a dun xénero literario, o ensaio, centrado nos dous prólogos que encabezan as súas obras maiores, Cantares Gallegos, de 1863, e máis Follas Novas, de 1880, e ao tempo a inauguradora da conciencia de xénero. Isto é a súa reflexión, a súa preocupación pola sorte das mulleres, das súas conxéneres en xeral, e das traballadoras galegas e das viúvas de vivos en particular, reloce ao longo de toda a súa obra. É un principio organizador de toda ela. Entón, por iso afirmo que fica rompida coa súa obra a ecuación, ensaio ou discurso reflexivo igual á autoría masculina, co cal acaba reforzada a magna novidade de ter sido unha muller a inauguradora da modernidade galega, entendendo por tal a época histórica en que un segmento dos elementos ilustrados cobra conciencia da necesidade de a Galiza gobernar os seus destinos e, sobre todo, mudar o seu papel no conxunto da política española. A escritora forma filas neste contingente de patriotas que concilian traballo intelectual e propaganda cívico-política, directa propaganda patriótica galega. En segundo lugar, o segundo aspecto inaugural e pioneiro da nosa escritora brilla con toda a intensidade porque é o que ten a ver co espertar dunha conciencia específica de xénero como muller, como galega, como escritora. Sería o feminismo, en metáfora gramatical, un epíteto da súa persoa e obra. Ela vaise apropriar do repertorio e do discurso que se consideraban naturalmente masculinos, para, ademais, cuestionalos. Co cal rompe o monopolio do xénero e, por suposto, tamén o monopolio do español como única lingua de altura literaria. A súa obra, por iso, é asemade unha resposta e unha alternativa. A resposta ás falsas verdades do sistema dominante e, naturalmente, a defensa dunha rectificación e dunha modificación posible onde a súa patria, a Galiza, ocuparía o lugar merecido. Expresará, por tanto, como ningún outro autor do seu tempo, a apoteose da subordinación e asemade o clamor da rebeldía. Vou continuar agora coa leitura de un dos pontos que explican as conclusións que cerran este meu libro máis recente, de 2021, Galiza e feminismo en Emilia Pardo Bazán. Con el quixen facer unha aproximación galega e desde o coñecemento do século XIX galego a unha figura que practicou a antítese do que acabamos de verificar en Rosalía de Castro. Non só pola súa escolla de idioma do español, senón por unha visión da Galiza que está fortemente contaminada
pola súa clase social, pola opinión que tiña de como a aristocracia debía ser a reitora da sociedade, a clase dirigente, por tanto, a partir de aí tamén, como hai unha influencia, un condicionamento na súa visión negativo a respeito da clase traballadora galega, das clases populares galegas e, en concreto, das súas mulleres. Este ponto expreseino deste xeito. Clama, dona Emilia, contra o feminicidio e é dona dun feminismo declarativo, asertivo, autoaplicado, que pousa nunha defensa racional da capacidade intelectual das mulleres, na denuncia dunha educación castrante e no dereito a viveren co froito pago do seu traballo. O destino da muller non debe estar supeditado ao do varón. Esta teoría baséase ao noso xuízo na obra de Sor Juana Inés de la Cruz, do Padre Feixó, de Olympe de Gouges, de Jean Stormil e de Concepción Arenal. Non deixa de rexistar en encomiável rexisto realista toda a carga de duras faenas das mulleres traballadoras da súa terra. A partir de aquí é notável a utilización do feminismo como instrumental, isto é, como funcional a súa propia persoa e traxectoria. Precisa-o como alavanca e como legitimación dunha carreira que en desxamais renunciou ao triunfo, como xenio varonil nun Olimpo masculino, sendo a única capaz de o facer. Sendo este obxectivo prioritario, xogan a contra de calquera versión do feminismo socializado ou do feminismo da sororidade, a defensa da súa clase social como reitora política privilexiada, a visión clasista da maioría social feminina, a reducción do mundo popular galego ao reino da infrahumanidade ou dunha masa ora pasiva e sumisa, ora violenta e irreformável. E claro, por todo isto, resulta imprescindível, en boa lógica analítica, examinar as súas ideas e mentalidade á luz non só do discurso declarativo, senón da súa obra literaria e da súa estima de outros escritores e escritoras. Non son as súas lentes violeta, son lentes clasistas e egolátricas. Retrocedemos agora no tempo ao comezo exacto do século presente, do século XXI, para recordar a importancia absolutamente ineludível e mesmo a súa vixencia en tantos e tantos aspectos do seu pensamento, da súa obra, e xa non digamos da súa arte, da maior personalidade galega do século XX, Castelao. Neste libro que titulei Arredor de Castelao, publicado en 2001, reunín varios traballos que tiveran existencia e difusión no ano anterior, en que se celebraran os 50 do seu falecemento, no ano 2000. E comecei por afirmar que o que admira en primeiro termo na contemplación e exame da obra de Castelao é a súa variedade e complementariedade. É, con efeito, a súa unha obra proteica que encaixa en recipientes públicos e artísticos moi diversos e que, en primeira instancia, resulta analizável segmentadamente, separadamente. Así falamos do Castelao humorista, caricaturista, debuxante, ilustrador, pintor, narrador, ensaísta, articulista, dramaturgo, pensador e creador de doutrina política, activista e político en exercicio, e cada unha das faces do poliedro admitiría unha consideración autónoma. Mais, se aprofundamos nunha visión máis intensa e máis completa da obra do noso escritor, descubriremos como toda ela responde a un idéntico impulso. A significación artística, tanto literaria como plástica, da súa nación, da Galiza, da súa patria,
é a construción dun pensamento e de unha política nacionalista acordes ás necesidades de autogoberno da Galiza. Ramón Otero Pedraio, facendo evocación das Angueiras daquel tempo histórico, anos 20, anos 30, dicía: naquel intre, cando tan poucas cousas tiñamos, había que facelo todo: viaxar, botar discursos, escribir nos xornais, estudar xeografía, etnoloxía, historia da nosa terra que estaba sen escribir. O que non se podía estar era calados e quedos, porque o tempo xa daquela loitaba contra de nós. Castelao entón dedicouse tanto a crear como a loitar até a fin dos seus días no exilio de Argentina en aquela Galiza posible da diáspora. Temos galegas e galegos de hoxe unha débeda con el, e as institucións teñena moito máis do que nós. Podermos contemplar, que menos, a súa inmensa e variadísima obra artística nunha proporción e variedade que den fe do valor e da persistencia de unha dedicación que, como él logo aproveitou para titular unha súa obra definitiva, sempre en Galiza estivo e sempre a prol da Galiza. Ben, e finalizamos cun libro tamén de 2021 deste ano, que ven sendo unha homenaxe, máis unha homenaxe ao meu mestre, a quen foi meu profesor durante 3 cursos consecutivos, e despois un mestre no sentido máis fondo da palabra, e mesmo un amigo tamén. Titulei este volume de escritos sobre Ricardo Carballo Calero Rectificar a Historia, porque esa é unha necesidade expresada por él de forma lapidaria. E neste tributo de admiración e de recoñecemento, que coido que debe ir moito para alén do Día das Letras Galegas, de que foi o dedicatario en 2020, escollo, porque ten toda a vixencia, un texto del, xornalístico, neste caso, de 1981, que acumula décadas, por tanto, mas continúa tendo toda a súa vixencia, como digo, toda a actualidade. O artigo titulouno O uso do galego para todo. En el exprésase así: unha lingua non pode perpetuarse se non se exercita. Unha lingua non pode realizarse se non se proxecta sobre un mundo real. Hoxe todos, ao parecer, concordamos nisto. Mesmo aqueles que non hai moito aínda, semellaban transixir co galego só como lingua literaria, cando non só como lingua lírica. Teríamos así, neste suposto restritivo, unha lingua ritual, reservada, confinada, refreada, conxelada e, polo tanto, esmorecida, reprimida, asfixiada, acadarmada. E, consecuentemente, unha lingua ferida de morte. Unha lingua morta, un latín para especialistas, pronto ininteligible para o común dos galegos. Se queremos de verdade que o galego viva, temos que facelo viver todas as vivencias da sociedade actual, non só as vivencias estéticas, senón tamén as vivencias do uso coloquial, do uso comercial, do uso notarial, do uso administrativo, do uso religioso e do uso político. A lingua galega ten que ser a lingua normal dos galegos. Oxalá e así sexa.